Bueno, boas tardes a todas e a todos. Hoxe, 6 de xuño, ás 20 horas, aquí no Salón de Plenos da Casa do Concello, baixo a miña presidencia, Aurelio Domínguez Sisto, alcaldesa alternativa dos veciños, comparecen os seguintes concelleiros polo Partido Popular: Luis Manuel Insualago, Susana Rodríguez de Miña, José Manuel Traba Fernández, Jennifer Suárez Silva, Manuel Canosa Trillo. Por alternativa dos veciños, os concelleiros Francisco Martínez Traba, Francisco Antonio Lestón Redonda. Por o PSOE, José Marcote Suárez, Alexandre Domínguez Lado, e por o BNG, María Teresa Fernández Martínez. Actúa de secretario interventor, que ten a plaza Marcos Vázquez Campaña. Damos inicio, pois, a orden do día e iniciamos ca proposta de aprobación, se procede, do borrador da acta da sesión anterior, que non sei se queredes facer alguna manifestación ao respecto ou será para someto a votación. Entón, votos. No único é que no cuadro dos electores, o sea, do sorteo que hubo para as mesas, supoño que hai modificacións de suplentes. Claro, eso é o que saliu posterior a Lemos. Sí, porque despois hai alegacións, se reflexan, e, bueno, os resultantes non son os que salen aí como titulares, pero correcto. Someto, pois, a aprobación. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Segundo punto, proposta de aprobación, se procede, do expediente do orzamento municipal do Concello de Fisterra para o ano 2024. Intervencións. Luís, polo Partido Popular. Si, a nos traer hoxe, neste contexto, os orzamentos que ademais son os mesmos, non? Da sesión plenaria anterior, parece unha absoluta falta de responsabilidade e unha tomadura de pelo, tanto o pleno da corporación como os veciños. Pretende vostede que nós hoxe aquí collamos e levantemos a mano, non supoño. Non sei, eu de verdade, hai algunha clase de negociación con este grupo, algunha chamada para pretender sacar algo adiante? Desde o 4 de abril que os tendes, a todos estes estudiados, se había alguna dúda. A nosa manifestación a través de todos os medios non pudo ser máis directa. Queremos negociarlo, se vostede quere algo, claro, se non, aquí non vai ter ningún tipo de apoio, porque son os presupostos que única e exclusivamente, como vostede dixo, nunha comisión de asuntos xerais do 30 de marzo deste ano, quedan redactados por vostede e polo seu asesor. O sea, ni sequera o seu grupo de goberno sabía nada deles. O sea, que trae aquí uns presupostos para que nós collamos e levantemos a mão. Mira, deixe de ridiculizar máis o Concello e, por favor, espabile que para poñer 3 farolas e 3 luces non fai falta máis nada. Algo máis que decir ou remata aquí a súa intervención? PSOE, alternativa dos veciños. PSOE, quer facer algunha intervención? Sí. Bueno, no seu día, o noso grupo, o grupo da Alternativa dos Veciños, asinamos un pacto de legislatura como unha condición necesaria para o noso pulso a súa dedicación. O pacto asinado tiña, entre outras cousas, o consenso para os plans policiais de obras e servizos e tamén acadar un consenso para a aprobación e o apoio por nosa parte dos presupostos que se fixeran anualmente. Pero claro, para acadar un consenso é necesaria unha negociación previa que foi imposible, pois dada o comportamento hostil do grupo Alternativa dos Veciños coa nosa formación. Entendemos que de forma totalmente innecesaria e bueno, eso fixo que non poderamos ter unhas conversas como debíamos haber tido para chegar a un acordo e intentar incluso, se fora necesario, aportar algo da nosa formación a eses presupostos, cosa que, bueno, pues resultou un tanto inviable, non? E o que sí pasou é que, evidentemente, ese pacto hoxe en día, con esta relación que temos, pois non ten sentido ningún, non?
Por todo elo, nós non podemos apoiar unhas contas nas cales non participamos e queríamos haber participado. Entonces, non nos queda outro remedio que adoptar unha posición de abstención responsable, porque, bueno, tampouco entendemos que a nosa postura vai ser intentar impedir o normal funcionamento do Concello, por eso nos imos a estar juntos. O BNG quer facer intervención? Sí. Bueno, no BNG temos claro que os concellentos son unha ferramenta indispensable para que un goberno traballe con normalidade. Pero tamén pensamos e creemos que cando hai un goberno en minoría, o máis correcto sería acadar os apoios necesarios para a súa aprobación. Así o manifestamos na Xunta Informativa Permanente, aínda así, e despois de recoñecer o erro do actual equipo de goberno e darnos as oportunas aclaracións, fixemos un gran esforzo para chegar a un acordo mediante un documento público asignado por ambas partes, donde se recollen unha serie de obras e servicios necesarios e importantes para Fisterra. Este é o segundo pleno no que se presenta o documento. Na Xunta Informativa Permanente anterior a este pleno preguntei se había alguna modificación e se tiñan os apoios necesarios para a aprobación do mesmo. Polas últimas informacións, parece ser que só vai contar con o noso apoio e que coincide co que vostede me confirmou nesa xunta, polo que non entendemos moi ben o porqué de volver a presentalos. Despois de ver o novo documento, as variacións e modificacións son mínimas, pero terán que darnos algunhas explicacións. Por exemplo, primeiro, a partida de ética animal non aparecía, e agora sí. Non sei se despois, en todo caso, despois de rematar os puntos, me poden explicar. E segundo, tamén hai un apartado, o 342/661.900, donde pon instalacións deportivas, inversións, reposición, que a partida é de 1.000 euros no primeiro documento, e no segundo a partida é de 27.000 euros. É o contrario. É o contrario. Antes era de 27.000 e agora é de 1.000. Eso é. Bueno, teño aquí aclarado, pero exactamente, o sea, no principio era 27.000 e agora 1.000. O sea, que hai unha diferencia bastante importante que bueno, que en todo caso, pois, se nos poden dar, se nos poden explicar a ver por que ese cambio. E bueno, despois, os presupostos son os que son, como se sole dicir, favas contadas, e na maioría son un corte e pega dos anteriores de cando gobernábamos nós. Tanto é así que hasta se reflexa no apartado de subvencións o do Festival Blues. Terceiro punto. Neste punto imos a votar a favor, pero que diría que nas xuntas informativas nos aclararon máis ao respecto. Sabemos que son, en todo caso, isto deixaría para o seguinte punto. E, bueno, se nos poden dar as explicacións oportunas sobre eses cambios, que, bueno, xa digo, para iso están as xuntas informativas permanentes. Claro, bueno, nos facemos antes non Porque facía... senón é que tampouco non ten moito sentido que vayamos ás xuntas informativas, duren 5 minutos e Pero eso depende de vos, o único que que está dando é un gasto ao Concello. Eso, vos non tiñades esas comisións informativas, nos facémolas precisamente para que preguntedes, sacaredes calquer duda, porque a información tédela con os días que marca a lei de antelación. Entón, nese momento, vos podedes plantexar calquer duda. Ali non chegades e nos dicimos, bueno, vale, gracias por vir. Non, fanse precisamente para eso, para aclarar as dúvidas que tenades. Penso que o equipo de goberno tamén ten o deber de explicar algunhas variacións ou algunhas... Porque eu xa preguntei, hai algunha modificación? Sí, hai un apartado, tal, pero
non o aclarastes moi ben, por eso agora. Por que non pedistes máis explicación? Se non, esas comisións son para iso. Outra cosa que non se me Metémolas voluntariamente. Nos non nos obligou nadie. Puxémolas precisamente para ter máis encontros con vos, con a oposición toda, e os encontros, desde que propuxemos os presupostos, xa levamos 2 comisións informativas, 2 plenos con este, xa nos vimos bastante. Se non chega, pois teremos que vernos máis. Eu estou disposta a vernos as veces que faga falta, non hai problema. En canto a partida esta que distía a aplicación orzamentaria, o que modificamos é un pouco, en total estas 3 partidas que se modifican, que unha é a de saneamento, que era de 25.000 e agora é de 75.000, e a outra que é de instalacións deportivas, de obras, basicamente a do pabellón, que pasa de 27.000 a 1.000, e logo de obras pasa de 24.000 a 70.000. Esta foi unha recomendación que me fixo o secretario interventor para ternos máis manejo a hora de pagar as facturas de obras. Así o recollemos para facilitar máis o pago de facturas. En realidad era un pouco tamén para o modificado da instalación deportiva do pabellón. E el me comentou e digo, se iso facilita para os pagos e tal, pois non vexo que haxa problema realmente. O importe ven sendo o mesmo, o total é o mesmo, sin máis. Se era de 27.000 antes, e o de 1.000... Sí, pero se recolle no total destas partidas, agora telas na partida de obras, porque conviña así. O sea, cambiase de unha partida a outra. Exactamente. Pero son obras, dentro de obras todo. Puxo na global de obras. Sacouse destas específicas e se puxo na global de obras, porque así va a ser máis fácil a resolución dos pagos das obras. Sí, basicamente o modificado do pabellón. Isto foi unha recomendación do secretario interventor e que eu non lle vi maior problema. A partida do Blues, efectivamente, pois quedou aí, e cando se elaboraron os presupostos, pois non tiñamos moi claro, pero o festival iba a haber, entonces quedou aí, sin dar importancia de cambiar o título, pero non, sin máis. Pero se dijo que é un pouco... Sí, se seguiu o guión, é que o presuposto de Fisterra non é... Despois destas modificacións non é nada de... explicadas e tal, seguides co apoio do mercado. Moitas gracias. Xa tedes comprometido. Sí. Calquera aclaración para ti ou calquera, estamos para eso. Procedemos pois a votación. Votos a favor dos presupostos. 3, non? 2 de AUD e 1 de bloque. Votos en contra. 5 de PP, 1 de AUD, 6 votos en contra. Abstencións? O PSOE. Non se aproban, pois, os presupostos. Quedan prorrogados os do exercicio anterior. Continuamos, pois. O terceiro punto é a proposta de aprobación se procede do expediente de recoñecemento extrajudicial de créditos 2/2024. Alguna intervención ao respecto? De interés? En este punto imos a votar a favor, pero pediría que nas xuntas informativas volvo a repetir, nos aclarar máis ao respecto. Sabemos que son facturas sin pagar e que ascenden a un total de 131.270 euros. Despois de revisalas, pensamos que os proveedores de estas facturas terán que cobrar, pero algunhas empresas que aparecen son contratadas ilegalmente ou regularmente, como do técnico do urbanismo, o arquitecto, que teñen que decir isto. Por iso teño reparos. Sí, por iso teño reparo, pero ante calquer reparo que a mí me poña o interventor, está o de pagar un traballo realizado efectivamente, que sempre, vos tamén tiñades este tipo de reparos. Entonces, ante non pagar, é o mesmo, ante non pagar... regulares ou Non, que ilegales? pasa?
Ti, que queres? Que te explique de onde... Mira, pois é a típica modificación de crédito a que pagar as facturas que entraron no ano anterior e que non se puderon pagar no ano porque son basicamente de diciembre ou son despois do pleno que tuvemos e veñen esas facturas. Entón non se poden pagar salvo que o pleno as aprobe porque corresponden a outro exercicio. Así se fai. Con respecto ás facturas do técnico, se son legales ou ilegales, a factura é legal de todo. O traballo foi efectivamente pagado. Como non se vai... Si, o traballo foi efectivamente realizado e a factura é legal totalmente. Non, xa é eso. Solamente estou falando se os contratos son regulares ou ilegales. Bueno, eu non son xurista nese sentido. Eu, para min, é un contrato que adolece dunha irregularidade porque o procedimento non é o adecuado. Nós estamos agora en eso e vamos a regularizalo como a outros moitos que hai neste concello e en outros moitos. E hai que regularizar esas situacións e esas contratacións que se fan pois porque convén así nun momento dado e supoño que todos os alcaldes pasarían por eso e que nós consideramos que hai que regularizala porque se alargou moito no tempo. Pero a factura non ten dúda de que é legal. Sin máis. Estaba falando dos facturas. Moi ben. Algún... Si, bueno, nos consideramos que a xente que ten que cobrar é un asunto económico, non sei o que vamos a gastar. Moi ben, procedemos logo a votación. Votos a favor? Tres de AUDE, dos de PSOE e un de Bilbao. Abstencións? PP. Moi ben, pasamos agora ás mocións dos grupos políticos. Temos 3 mocións e aquí cada grupo que lea a súa. Empezamos coa moción presentada pola concelleira de Benegán, Teresa Fernández Martínez, que é a moción para amosar o rexeitamento do pleno ao proxecto de construcción dunha macrofactoría de pasta de celulosa de Arcri en Palas de Rei. Procede, Teresa, cando queiras. Moción para amosar o rexeitamento, só acabas de dicir ti, do pleno do proxecto de construcción dunha macrofactoría de pasta de celulosa de Arcri en Palas de Rei. Teresa Fernández Martínez, portavoz de Benegán no Concello de Fisterra, o apoio da legislación vixente, presenta para o seu debate e se procede a aprobación da seguinte moción. Exposición de motivos. Primeiro, a Xunta do PP e a empresa portuguesa Arcri promoven a construcción dunha macrofactoría de produción de pasta de celulosa no Concello de Palas de Rei. Este proxecto tramitouse con absoluta falta de transparencia e con enganos, xa que durante máis de 2 anos publicitouse unha factoría circular de fibras textiles e finalmente soubose que o objetivo principal será a produción de pasta de celulosa soluble destinada preferentemente á exportación. Segundo, estamos diante dunha actividade industrial ni nada sostible ni moito menos circular, que terá uns fortísimos impactos no territorio, no ambiente, no patrimonio cultural, nas actividades socioeconómicas, no río Ullo, na ría de Arousa e no modelo forestal. Terá un impacto territorial e paisaxístico enorme polas dimensións xigantescas da factoría, que ten unha poligonal de 366 hectáreas que prevé esplanar, pavimentar e ocupar case 1,5 millón de metros cuadrados con diversas instalacións industriais contaminantes e unha chimenea de 75 metros de altura que afectará directa e negativamente a numerosos concellos da contorna, ademais de Palas, Agolada, Santiso, Melide, co impacto das conducións de auga, accesos e liñas eléctricas. Terá un impacto ambiental crítico nunha zona que foi proposta para a ampliación da Rede Natura 2000 e que alberga hábitats e especies de grande valor ambiental e que están en risco de extinción. As emisións de gases contaminantes tamén terá unha incidencia prexudicial na saúde e no uso residencial e na calidade e aproveitamento dos solos nunha ampla zona circundante. Terá un impacto fortísimo no ámbito de protección do BIC, Camiño de Santiago e noutros bens culturais da contorna. Prevé un consumo de grandes cantidades de auga procedentes do río Ullo e o vertido dun voluminoso caudal de augas sometidas á depuración industrial máis
contaminantes que incidirán negativamente na calidade das augas, na biodiversidade e na produtividade tanto do río Ulla como da ría de Arousa. Vai ter un impacto negativo nas actividades económicas e no emprego na contorna, o que non compensa en absoluto os supostos beneficios da nova actividade industrial. E tamén terá unha incidencia negativa nas actividades productivas e, polo tanto, a economía da ría de Arousa. Condicionará de maneira decisiva a política forestal, incrementando a eucaliptización e afectando os equilibrios, a biodiversidade e as tareas de valor da industria forestal galega. 3. A afección deste proxecto vai máis alá dos concellos da contorna, do río Ulla e da ría de Arousa. É un proxecto que atenta contra os intereses xerais de Galiza. Estamos diante dun exemplo de libro de industria, de enclave e de espolio colonial dos recursos naturais do noso país. Na repetición do modelo da implementación da celulosa de Ence na ría de Pontevedra, disponibilidade de solo barato, disponibilidade de eucalipto a grande escala e a preços baixos, primeira transformación con escaso valor engadido e destino principal a exportación sen peche de ciclos. En realidade, a orixe e a implantación deste proxecto ten que ver coa moratoria ao eucalipto en Portugal e o interese da empresa promotora por dispoñer de grandes cantidades de madeira de eucalipto e entrar no lucrativo mercado de produción e comercialización da pasta de celulosa destinada á produción de fibras textiles. 4. Tanto a Xunta como a empresa actuaron de maneira escurantista, con enganos publicitando unha planta circular e de produción de fibras textiles cando en realidade estamos diante dun macro complexo industrial equivalente a unha planta clásica de produción de celulosa. Polo anteriormente exposto, a portavoz do BNG do Concello de Serra presenta para a súa aprobación polo Pleno de Corporación esta moción propoñendo a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, manifestar o rexeitamento ao macro complexo industrial contaminante de Altre porque supón a consolidación dun modelo de dependencia e espolio, o incremento do proceso eucaliptizador porque terá múltiples afeccións negativas ao conxunto do país, as comarcas vecinas da megafactoría, ao río Ulla e a ría de Arousa. Segundo, dirixirse á Xunta de Galicia para que impulse en colaboración con as diferentes administracións e o tecido socioeconómico e a multifuncionalidade do monte, o desenvolvemento autocentrado, sustentable e equilibrado das cadeas de valor da industria forestal e a xeración de emprego de calidade neste sector estratégico da economía galega. Terceiro, exixir ao Goberno galego a aprobación dunha alternativa para a dinamización socioeconómica da Ulloa, a terra de Melide e o Alto Ulla, co obxectivo de fomentar actividades sustentables que xeren emprego e que fixen e traen poboación, así como o desenvolvemento dun plan para a mellora integral da calidade da auga e da biodiversidade da bacía do río Ulla e para a rexeneración e reactivación produtiva da ría de Arousa. Bueno, esta é a moción e tampouco vamos a debater, o sea, debatiremos no caso de aquel, pero non vamos a decir moito máis porque, ademais, como temos máis mocións, pois parece arrancarse un pouco. Intervencións, queredes? Sí, esta iniciativa foi aprobada no Parlamento Galego a da instalación fai 2 anos, por unanimidade. PSOE, PP e Bloque votaron a favor. Sería porque non era o que realmente o fixeron agora. Por isto falamos dos engaños que primeiro proponen unha cousa e despois fan outra. Dende o Grupo Popular apoiamos, como sempre fixemos, todas aquelas iniciativas e empresas que optan por Galicia para asentarse, ao tempo que cumpren con medio ambiente, xeran emprego e riqueza, e fixen a poboación rural. A postura da Xunta é coñecida, analizarase con rigor e transparencia o proxecto e se cumpren con todos os requisitos legais e ambientais. Contará co visto bo da Administración galega. Serán os técnicos os encargados de validar o proxecto, como sempre se fai, coas máximas garantías e o máximo rigor. O sea, é unha cousa que está tratada totalmente no Parlamento galego, votou a favor desta iniciativa todos os grupos, antes das eleccións autonómicas, ou antes pasar as eleccións autonómicas, cambios de postura. Por isto, en Portugal non a queren e traena para aquí. Se tan bo é, pois xa podía
a parte que está tendo pois por parte de asociacións e a última manifestación que hubo con máis de 20.000 personas, o sea, eso quere decir algo. Unha cousa é que se discutir, que se aprobara hai 2 anos, porque ao mellor a iniciativa ou a proposta era outra cousa e agora non é tal. Alternativa que é facilito de decir. Sí, nos apoyamos a moción do BNG. PSOE. Bueno, hai presentado no Parlamento de Galicia unha proposición non de lei para tomar un acordo sobre a implantación desta industria en Palas de Rei. A esta proposición de lei o noso grupo fixo unhas emendas pedindo varias cousas, pero quizás a máis importante delas é que se nos aclare cal é o proxecto a día de hoxe, porque parece ser que o proxecto que inicialmente se prevía xa non é así, que é outra cousa. Entonces, evidentemente, mentras non teñamos a información de cal é definitivamente o proxecto que se vai facer, nin os postos de traballo que se van crear, nin outra serie de cuestións que se plantexaron en esa emenda, nos ímonos a abster na moción, porque tomar parte ou rechazada sin un conocimiento exacto de cal é o proxecto, pois non nos parece lógico. Vale, procedemos pois ás votacións, se vos parece. A favor da moción? Esa alternativa. Venga. En contra? Abstencións? Continuamos pois cas mocións. Volve a ler Teresa Fernández, a moción que presentada por ela, moción para un impulso das obras de autovía da Costa da Morte, a G55 e a eliminación das peaxes. Pero que isto eres... Vai por orden de registro, non? Deberíamos... Non, non dá idea. Pero, bueno, Así xa falas por aí. sí. Bueno, pues a seguinte moción do BNG é para o impulso das obras da autovía da Costa da Morte, a G55 e a eliminación das peaxes. Bueno, xa non vou a repetir o de Teresa Fernández, etc. Así vamos apurando un pouco. Exposición de motivos. O 24 de xaneiro de 2013 aprobábase polo Consello de Ministros celebrado na Coruña o famoso Plan Galiza. Tras a nefasta xestión da catástrofe do Prestige, que consistía nun conxunto de medidas destinadas a paliar a curto prazo as consecuencias económicas e sociais do desastre medioambiental e a medio e longo prazo impulsaron o desenvolvemento social e económico de Galiza. Para a Costa da Morte prometeron moito e fixeron pouco. A infraestructura máis importante é que vertebraría a comarca a autovía que conectaría coa G55, 21 anos despois, segue sin estar rematada. O proxecto foi concebido como unha autovía de alta capacidade que deberá chegar inicialmente a Bergoias e con varios treitos de vías de altas prestacións que conectaría a autovía con C e outra co Porto de Brens para eliminar o tráfico de camións do casco urbano. Estas actuacións, además de prometerse no Plan Galiza, foron recollidas no Plan MOVE, aprobado pola Xunta de Galiza no ano 2009, onde ademais preveía unha vía de alta prestación entre Santiago de Compostela e a Costa da Morte. O que non recollía ese plan era a conexión do polígono de Vimianzo, xa inaugurado naquele momento, e que hoxe é fundamental para estimular o asentamento de empresas e a creación de emprego na capital de Soneira. Velaí o cadro publicado no Plan de Mobilidade e Ordenación Viaria Estratégica Plan MOVE 2009-2015 aprobado pola Xunta. Bueno, supoño que todos tedes a documentación e hai un cadro dun programa de vías de alta prestación. Bueno, xa non vou a ler. Despois de tantas promesas, incumprimentos e excusas, a realidade é que a autovía Ferroveras está sin rematar, e todo isto despois de que modificaron o contrato de obras coa empresa adjudicataria, na que lle perdoaron a execución dos últimos 15,5 km a cambio dunha pequena rebaixa do orzamento da licitación e
e de executala cun modelo contractual de colaboración público-privada mediante unha concesión que finaliza no ano 2038. No ano 2020, a Xunta de Galicia incluiu nos orzamentos 1 millón de euros para rematar este tramo. No 2021 incorporaron 6 millóns de euros, no 2022 foron 3,43 millóns. No 2023 incorporaron 3,5 millóns e para este ano, 2024, finalmente, orzamentaron 2 millóns de euros. Mais o Goberno galego leva desde o ano 2016 e xa van 9 anos sen executar e licitar un só euro desas cifras para reiniciar as obras na autovía da Costa da Morte. En total, case 16 millóns de euros nos últimos 5 anos que non se executaron e que a Xunta forrou a conta de non realizar os investimentos en infraestructuras na Costa da Morte. As declaracións de varios cargos da Consellería indican que o tramo de 15,5 km que hai até Bergoias pretenden executalo en varias fases, ademais de rebaixar as expectativas convertindo o que debera ser unha vía de alta capacidade nunha simple vía rápida de un só carril por sentido, como xa fixeron co tramo final das obras executadas de 2,2 km ata a rotonda de Santa Irene. Un auténtico despropósito e un novo agravio á nosa comarca. Para máis ofensa, hai 15 días, a Conselleira de Infraestructuras e a delegada da Xunta da Coruña aseguraban á PAC que nestes momentos o proxecto está redactado e sometido a información pública, porque seguimos avanzando nos trámites necesarios para a súa execución. Unha longitude de 5,5 km ata a intersección coa AC 432 que comunica Vivianza e Comariñas. Para a súa execución, temos consignado este ano un orzamento de 2 millóns de euros e outros 40 ata o remate da legislatura, mas no Diario Oficial de Galicia non hai máis novidades que as últimas da publicación da Declaración de Impacto Ambiental dos anos 2005 e 2009. Esta última para o tramo de Bergoias a C. E na plataforma de contratos públicos de Galicia a publicación en data 11 de maio de 2011 da adxudicación do contrato de concesión de obra pública ao consorcio a Autovía Costa da Morte. Ante esta situación de parálise das obras e das intencións desveladas pola Consellería, é necesario que todos os concellos da nosa bisbarra se posicionen de forma rotunda e clara e exixan o cumprimento íntegro de todos os proxectos de vías de altas prestacións conforme se configuraron inicialmente no Plan MOVE e que os liciten e executen de forma inmediata, sen cambios que reduzan as características dos proxectos redactados e discriminen a Costa da Morte. Non obstante, tampouco podemos esquecer a necesidade de eliminar as peaxes na autovía G55 entre Carballo e Coruña, unha demanda histórica desta comarca que debe materializarse sen máis demora, pois a concesión ten unha duración de 50 anos e non rematará ata o ano 2045. Despois de moito tempo, os grupos políticos maioritarios de Galicia concordaron en pedir a gratuidade da autovía AP9, polo que igualmente, en aras de non xerar máis discriminación no resto dos territorios, debemos actuar de igual maneira e solicitar que se fagan as xestións oportunas para rescatar a concesión da autovía Carballo-Coruña e lograr que sexa gratuita. Por todo isto exposto, o Pleno de Corporación acorda, primeiro, instar a Xunta de Galicia a licitar xa o tramo Salto Bergoias da autovía G55 e executala conforme o proxecto inicial con 2 carrís para cada sentido e mediana central. Segundo, instar a Xunta de Galicia a incorporar no orzamento do ano 2025 a cuantía suficiente para licitar e executar as obras dos tramos de Bergoias C, Porto, de Brens e a conexión da autovía G55 co polígono de Vimianzo. Terceiro, instar a Xunta de Galicia a suprimir todas as peaxes da autovía G55 para que esta sexa totalmente gratuita en todos os seus tramos. Nada máis. Pero, en todo caso, quero agradecer aos portavoces dos grupos que na Xunta Informativa Permanente votaran a urxencia desta moción para que hoxe a puidéramos levar a debate. Vale? Moi ben. Intervencións? Sí, bueno, nos estamos, no grosso da moción estamos de acordo, vamos a apoiar a moción, entendemos que a autovía é imprescindible para a Fisterra e para toda a comarca e somos os primeiros interesados en a vertebración do territorio, non? Por tanto, vamos a apoiar a moción. Alternativa?
Sí, bueno, nós tamén estamos a favor da moción. Creemos que hai unha falta total de compromiso por parte do Goberno do Partido Popular, neste caso que Costa da Morte, tantos anos cas obras de autovía paradas, tantos anos esperando xa para que se iniciasen as obras, seguimos ca peaxe, pagando peaxes, bueno, estamos totalmente a favor desta moción. Creemos que, bueno, a Xunta de Galicia neste caso ten pouco respeto pola Costa da Morte, tennos un poquinho olvidados. Estamos a favor da moción. Bueno, nós, como é lógico, vou votar tamén a favor da moción e reiterar xa o dito, pois non ten demasiado sentido, non? É algo que se ven reivindicando ao largo de moito tempo e se ten falado, reivindicado, pedido. Pero bueno, por unha vez máis que se pide, que non sexa, non? É a próxima vez a moción que entra o Partido Popular. Sí, no, eu quería... Permíteme, sí. Eu quería unhas declaracións do 8 de marzo de 2013 dunha persoa que é o presidente dun partido, vexo que se presentou un grupo que hoxe están gobernando, que decía: o alcalde de Oleiros insiste en sus críticas á autovía de la Costa da Morte. Outra, que é do 27 de febrero do ano 2013, que di: la FECON rebate al alcalde de Oleiros sobre sus críticas sobre a autovía comarcal. Eu alegro-me de que o portavoz do grupo que hoxe, bueno, goberna, que reivindique isto a xunta do PP, e de paso que manda o recado tamén, non? Se o queres, pues paso. Por alusións ao recado para Rueda, que é o que ten o poder de facer acabar a obra da autovía. O alcalde de Oleiros sus críticas ao o alcalde de Oleiros non ten capacidade de acabar a autovía. Non é o presidente do seu partido. Sí, Pero pero a capacidade de rematar a autovía é da Xunta de Galicia. Totalmente losa. Por eso podemos... Se tuverades un poquinho máis de prisa, o mellor nos próximos 10 anos acabábamos. Temos prisa, pero se non hai xente que mete trabas tamén agradeces. Non me diga que trabas son unhas declaracións. Eso son trabas para usted, Dios mío. Entón, non está nada preparado para a vida política, para as trabas realmente que se... Preparada está usted, xa se nota. Se trae un presupuesto onde tengan apoio indo o resto. Sí, esa é a preparación. Sí, é unha preparación da vida. Ten algo máis que decir? Procede, era diputado. da Diputación. E que me dis? Mira as actas de ellos. Que hai que preparar un pouco máis para entrar, non se pode ir 2 meses antes das eleccións e nunca enterarse de nada, non interesarse por nada, e vir aquí ahora como salvadora de nada. Por favor. Antes hai que aprender un pouquinho. Por favor, Luis, teña un pouco de vergoña, non? Concéntrese na... É facer o espectáculo que fixo hoxe cos orzamentos, eso sí que é pouca vergoña. Moi ben, vamos a seguir cas mocións. Non, hai que votala. Votemos a perdón. Votos a favor? Unanimidade, pois. Continuamos, pois, cas mocións. Moción presentada polo concelleiro do PSDG-PSOE, José Marcote Suárez, moción sobre o financiamento da Xunta de Galicia do Servizo de Axuda no Fogar. Procede. Ben, vou empezar xa pola exposición de motivos, non? A Lei 39 de 2006, do 14 de decembro, de promoción da autonomía personal e atención ás persoas en situación de dependencia marcou un antes e un despois no sistema de benestar no noso país. Na dita lei, establecese que as entidades locais participarán na xestión dos servicios de atención ás persoas en situación de dependencia, de acordo coa normativa das súas respectivas comunidades autónomas e dentro das competencias que a legislación vixente lles atribúe. Corresponde ao Estado e ás comunidades autónomas establecer os pertinentes convenios que establecerán o financiamento que corresponda a cada administración, e que estes convenios recollerán as achegas do Estado derivadas da garantía do nivel de protección. Por lo tanto, a competencia anunciadora do sistema é do Estado e da Xunta de Galicia, e os concellos son os que teñen a competencia na prestación do servizo. Isto quede claro. Pero a realidade é ben distinta. Estamos vendo como o servicio de axuda no fogar tense convertido nunha pesada carga económica para os concellos de Galicia. Hai pequenos concellos rurais para os que este servicio xa é máis caro por enriba mesmo do de limpeza diaria
e recollida de lixo, algo que non era pensable fai apenas uns pouquiños anos. A Xunta manifesta reiteradamente que o Servicio de Asistencia no Fogar é un piar fundamental sobre o que descansa o sistema de dependencia en Galicia. Palabras vacías. A propia conselleira ten declarado, para justificar a escasa dotación de prazas públicas en residencias, que a idiosincrasia galega propicia que a xente maior prefira permanecer nas súas casas. A Xunta limítase a anunciar autorizacións no número de horas que pode prestar cada concello para posibilitar a entrada de novas persoas no sistema e presenta isto como unha resposta ás necesidades. Sen embargo, a máis horas e máis persoas, o desfase económico para os concellos nun servizo que correspondería a atender directamente á Consellería de Política Social incrementase. E mentre a Xunta mantén controlados os seus custos, toda vez que ten a potestade de regular e manter a conxelación no precio do módulo por hora, os gastos municipais dispáranse porque son os concellos os que licitan e adxudican un servizo que se encarece ano tras ano, especialmente nos concellos máis rurais e máis avellentados, que casualmente son os que dispoñen de menos recursos económicos. A maiores, a realidade é que nos últimos anos o incremento do IPC e a implantación das medidas de melloras das condicións laborais das persoas traballadoras do sector teñen provocado un aumento máis que considerable do custe da prestación deste servicio, sen que o goberno autonómico do Partido Popular teña feito a chega algunha tendente a, dunha vez por todas, cumplir coa súa obriga competencial de financiamento do servicio e paliar estes elevados custes que están a soportar os concellos e que non lles corresponden. Son os concellos os que teñen asumido ao longo de todo este tempo os incrementos do prezo hora, para poder garantir un servizo de calidade e unhas condicións de traballo dignas do personal do Servicio de Axuda no Fogar, incrementando o importe dos contratos nos orzamentos municipais sen ninguna clase de achega adicional por parte da Xunta de Galicia. Deste xeito, na actualidade, atopámonos con que moitos dos concellos non teñen capacidade económica para atender os altos precios da hora de prestación do servicio. A situación actual é que o custe dunha hora de servicio de axuda no fogar supón, a día de hoxe, entre 22 e 24 euros a hora, dos que a Xunta, contando coas achegas económicas que lle fai o Estado para este servizo, achega 12 euros, mentras que os concellos e os usuarios achegan o resto, o sea, entre 10 e 12 euros. Os concellos pagan ahora mismo a mitad prácticamente dos seus fondos propios do coste deste servicio. Isto, sumado a que o servicio de axuda no fogar é un servicio cada vez máis demandado debido ao envellecemento da poboación, produce que os municipios teñan que asumir importantes cargas económicas que se incrementan ano a ano e hipotecan o seu futuro económico. En moitos concellos, o servicio de asistencia no fogar supón xa un de cada 3 euros dos que dispoñen os concellos para gastos correntes. Esta situación vese agravada coa nova legislación estatal que reduce a parte do copagamento que deben asumir os usuarios de servicio de axuda no fogar, para que sexa asumida pola administración. Unha medida social coa que estamos totalmente de acordo, pero o que non podemos aceptar é que ese incremento do gasto se volva a repercutir unha vez máis nos concellos. A Xunta é quen ten as competencias e quen debe asumir ese incremento do gasto. Se contrapoñemos as achegas da Xunta de Galicia coas do Goberno do Estado, obtemos os seguintes datos. A Xunta de Galicia reduce os fondos propios da partida destinada a este servicio no ano 23 en 3 millóns de euros. É dicir, pasa dos 50,3 millóns que pagaba no ano 22 a 47,3 millóns no ano 23. Sin embargo, o Estado aumentou no ano 23 as achegas do Goberno en 13,9 millóns de euros, pasando de 51,3 millóns de euros no ano 22 a 65,2 millóns de euros no ano 23. E incluso recibiu a Xunta importantes fondos estatais específicos para axilitar as listas de espera por parte do plan de choque da dependencia do Goberno de España. E resulta que mentre o Goberno de España aumenta os recursos destinados ao servicio de asistencia a domicilio para Galicia, o Goberno da Xunta reduce os fondos autonómicos e así non aumenta o que sería a parte que pagar
que sería menos pago para os concellos, vai. É claro que a Xunta de Galicia é quen lle corresponde financiar esta competencia, polo que corresponde demandar que a Xunta incremente a súa achega, aliviando a economía dos concellos que son os que realmente están a padecer a pasividade do goberno autonómico do Partido Popular. Recordando unha vez máis que os verdadeiros perxudicados desta falta de acción da comunidade autónoma son as persoas destinatarias da prestación deste servicio, é dicir, as persoas dependentes. Cabe recordar a maiores que o Fondo de Cooperación Local da Xunta leva unha década conxelado, o que sumado á asunción por parte dos concellos no financiamento de competencias impropias está a facer peligrar a sustentabilidade económica dos servicios públicos no futuro. Polo tanto, estamos no momento de solucionar o grave problema do infrafinanzamento do servicio de axuda no fogar e poñerse do lado dos concellos, polo que dende o Grupo Municipal do PSDG no Concello de Fisterra propoñemos a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, asumir o custo derivado da reducción do copagamento provocado pola entrada en vigor da Lei 10 do 2023 de 28 de decembro de medidas fiscais e administrativas que a día de hoxe asumen os concellos de Galicia. 2. Aumentar o financiamento autonómico do servicio de axuda no fogar para que os concellos non teñan que asumir o financiamento e poidan desenvolver correctamente este servicio ante o incremento de custos. Dotar dos medios de recursos humanos e materiais aos equipos de valoración de dependencia para reducir as listas de agenda. E extender as súas funcións de mediadora nas negociacións entre empresas e os axentes sociais para tratar de que se alcance un acordo no convenio colectivo do sector. Bueno, este é un problema, un dos moitos problemas que teñen os concellos, ou que temos os concellos, cas competencias impropias que nos enchufa a Xunta de Galicia. E claro, é moi fácil, en principio, dicirle aos concellos que se fagan cargo do servicio de axuda no fogar, porque claro, ao principio o custe da hora, que era 9 euros ao principio, estaba pagado íntegramente, como ten que ser, pola Xunta de Galicia. Que pasou? O que pasou é que ese precio fuise incrementando. Estamos hoxe en valores, como dixen antes, de 20 e 22 euros. A diferencia está pagando os concellos e supón unha factura moi importante, dependendo do concello, pero en general cada un ten a súa capacidade económica e un custo moi grande para os concellos asumir esa diferencia de coste que se foi incrementando día a día, non? Estamos falando de pagar 9 euros a hora a pagar a 22. E hoxe a Xunta de Galicia está pagando única e exclusivamente 12 euros hora. Isto é inasumible por parte dos concellos, sobre todo daqueles que teñen contratado externamente o servicio, porque nós ainda temos un servicio que é propio do concello. E todos sabemos que cada vez que temos que contratar externamente, porque ao mellor o noso servicio, o noso personal non dá, pois péganos un recorte no presupuesto que quedamos mirando para a factura, non? Imaginádemos que esa factura fora do total do servicio. Isto pasa con isto e pasa con outras moitas cousas. É dicir, o que fai a Xunta de Galicia a maioría das veces é presentarnos competencias. Claro, é moi bonito dar o servicio. E desde o Concello, que somos a administración máis cercana, pois evidentemente somos os máis achegados e somos os mellores situados para dar ese servicio. Pero a competencia financiera non é nosa. Os cartos tenemos que dar a Xunta e tenemos que dar todos, porque senón os cartos que estamos metendo nesto, que debían estar metendo a Xunta, metemos nós, o que reduce a capacidade económica do Concello para facer outro tipo de cousas e ofertar outro tipo de servicios. Temos que meter os cartos aí e non nos podemos meter noutro sitio, non? Entonces, temos que ir desfacéndonos das competencias impropias. Desde o Partido Socialista xa estamos traballando tamén da competencia impropia que nos ten enchufada a Xunta de Galicia con respecto á educación, vale? Que aí tamén nos teñen enchufados servicios que non son competencia nosa, dos concellos, e que nós estamos asumindo, estamos pagando, pero tamén chegará o día en que teremos que terminar con eso. E como esa hai moitas cousas, non? Pero bueno,
vamos a empezar por esta, que eu entendo que é unha das máis graves e as que máis repercuten económicamente para a Cantera Concello. En turno de intervencións, Luís. Si, o noso grupo é consciente da importancia do servizo de axuda do fogar. Nos últimos tempos vense progresando moito no seu impulso por parte das distintas administracións. Non obstante, nos apoiaríamos a moción se sustituísen os dos primeiros puntos por demandar ao Goberno do Sr. Sánchez o cumprimento da súa obriga de confinanciar nun 50% a atención á dependencia, tal e como establece a normativa neste eido, non? Galicia, a día de hoxe, aporta o 70% do custe da atención á dependencia, fronte ao 30% que ocupa o Estado. O Goberno galego incrementa unha vez máis o orzamento dedicado á dependencia, que no ano 2024 ascende a 652 millóns de euros, case 5 veces máis que no ano 2009. Entón, bueno, non sei se estarían dispostos a cambiar. No, vamos a deixar a moción como está, porque evidentemente as cifras que está dando non son reales. É dicir, que É a dependencia. as miñas e as miñas. Axuda a dependencia. Decir que o Estado pon isto e a Xunta pon isto, olvidouse unha cousa, Luís, o que poñemos nós. Dúas cousas. O que pon o Concello, que yo asumes a Xunta, e non é verdad, o está pagando o Concello, non a Xunta de Galicia, é o que asumen os usuarios, que é outra historia. Non sei que vostede está dando datos comparando 22 con 23, ou compararlos con 24. Xa hai orzamento no 24. Sí, bueno, nos collemos esa referencia, pero bueno, poderíamos coller outras, 24 e já estamos toreando. Xa estamos orzamentos. Aquí ainda non, pero ali xa estamos. Pois, mira, é moi fácil, se lle fan caso a nosa moción e se fan cargo deses orzamentos do 100% do financiamento, que é o que tiñen que facer, non hai problema ningún. No Ayuntamiento de Fisterra todos felices, e os que están atendidos por dependencia mellor aínda, e os traballadores tamén. A obriga da normativa é o 50%, financiar o 50%. Pois, a ver se é verdade. O 0% é a obriga nosa, eso sí que non é unha realidade. É iso, é a moción é aí. Están mal as luz. Deixámonos outra vez. No. Vota. Intervención alternativa. Sí, nos, desde o Alternativo dos Veciños, bueno, independientemente das leas de o PSOE ou o PP, se un paga máis e se un paga menos, os infrafinanciados somos nós. As facturas pagámolas nós e o sobrecosto témolo nós. Costanos moito pagadas, estamos totalmente de acordo ca moción e necesitamos máis fondos. Por lo tanto, vamos a apoiar a moción. Sí, nós estamos de acordo no contido da moción e vamos a dar o noso voto favorable. O único dicirlle a Pepe que, ainda que non o nomeou, pon na portal de Estado o goberno de Pedro Sánchez. E non o leestes, pero digo porque a veces cando nós temos algunhas mocións dicíase que é moi partidista ou moi tal. Pero bueno, fora de eso que é unha maneira... Cambia varias cousas, que sí, que vamos a relatar. Procedemos pois á votación. Votos a favor da moción? 3 de 1, 2. Votos en contra? Continuamos, pois, a orde do día, toca a actividade de control, damos en conta das resolucións ditadas pola alcaldía para o noso coñecemento. Non sei se tedes algo que dicir ao respecto. Ou algo por contar. Non, estou ca actividade de control. Algo que dicir? Pasamos ao seguinte, resolucións ditadas pola alcaldía contrarias aos reparos efectuados pola intervención. Continuamos logo a rogos e preguntas. O Partido Popular, ten algo? Sí, bueno, eu, o primeiro de todo, máis que unha pregunta, bueno, vamos a empezar con rogos, pero máis que un rogo, a
mí gustaríame, non sei que vamos estar todos de acordo, propor unha mesa de traballo conxunto entre todas as forzas para comentar, tratar, tomar medidas e decisións de apoio para as familias afectadas polos edificios de Corbeil. Supono que isto iba a ser máis adiante por parte dos diferentes grupos, entonces, bueno, como sempre me toca ser o primeiro en falar, pois xa o comento, non? Eu penso que é mellor reunirnos como tiñamos previsto por outras cousas, así que un grupo de traballo non estaría mal, eso queda toda parte a convocar, se lle vos parece, e deixo aí sobre a mesa, que seguramente... Unha data para reunirnos, para ter unha sesión de traballo, non sei se nos queda a data, creo que era a semana que ven. Poderíamos aproveitar, dixemos que despois do día 9 tíamos unha sesión de traballo para as ordenanzas. O día 12 ás 9. Para o das ordenanzas, pero creo que era unha cosa que tamén iba a propoñer eu e entón coincidimos. Sí. E creo que ten que ser unha tipo comisión e tal, independentemente de tratar as ordenanzas, porque é unha cousa... Pois, que vos digades, eles van a ter... É unha cousa urxente, vamos. Sí, bueno, eles van a ter a comunidade do edificio, bueno, os 3 bloques van a ter unha reunión extraordinaria de comunidade o domingo e van a facer ali na porta, fora, na calle do bloque, eu ofrecinlle o salón de plenos e non sei se queredes, supoño que lle podo decir se estamos invitados a vir, a escuitarnos, eles farán o domingo, é día de eleccións, pero de todas maneiras é unha cousa que poderíamos estar, non podo decirle se nos convida, que penso que sí, ou vou a estar. Eu penso que o Concello ten que aportar ou ceder as instalacións, que non se vai ter unha xuntanza na rúa. Claro, non, eles dixeron, eu falei con eles hoxe, puxeron esa data, e eu ofrecinlle o salón de plenos, claro, que viñeran, aceptaron, eu vou a vir, e se virdes, pois bueno, estarán os veciños. Non teria problema, non? Comunicando iso agora. Sí, mañá falarei co administrador, ás 10 da mañá. Ás 10 da mañá. Domingo ás 10 da mañá, sí. Pero aquí. Sí, entón podemos aproveitar e facer esa primeira, e se despois nos queremos quedar falando, bueno, eles tamén ha de ser unha sesión dura para eles, entón que xa quedamos xa convocados, non creo que nos digan que non, porque eu dixenlle que quería estar, se eles así consideraran, dixeronme que sí, que claro, que moi ben, entón están encantados de que todas as forzas políticas de Fisterras ten ao seu lado e que irán coñecer e tratar con eles este gran drama. Vale. Vale, eu continuo coa pena de preguntas. Solicitarnos as bandeiras azuis. Azuis non se solicitaron bandeiras. Por que? Non temos os medios, non? Medios económicos. Medios económicos, sobre todo para facer a vigilancia das playas. Non se solicitaron. Non se solicitaron. Eu quero recordar que no ano 2014, o penúltimo ano do goberno do Partido Popular gobernando, había 2 bandeiras azuis. Unha era na Langostera e outra era na Praia da Arbeira. Agora non os temos. Agora temos unha ducha azul. Bueno, ten algún problema polo color. Non, pero Hasta é o vosso color, non sei. creo que era máis. As bandeiras azuis tamén fan turismo. Volvo a repetirme respecto á sesión plenaria anterior. Hai algún plan para o turismo? Hai algunha reunión prevista co sector? Tedes cifras de ocupación hotelera que vai da hora, sabedes se vai ben, se vai mal, que entonces se sabedes, por que non tomades, que plan hai? Tedes algún plan diseñado, unha planificación do turismo, hacia onde se vai, que se quere, ou que Pois vamos a hacer un turismo de calidad e excelencia, participo nos foros, estou no CEMAT, vamos nese sentido, non lle podo resumir agora, non me pida que lle faga un resumen de 3 líneas, porque é un tema de moito alcance, moita envergadura, pero convido ya que me visite no despacho e falemos.
A reunión co sector? Hai alguma prevista? Como dixo vostede que iba a Eu reúnome co sector, porque mira, na CEMAT está apeteceme. Non está só o COR, pero está apeteceme, que engloba un elenco importante do sector. Estou en contacto, estamos traballando moito. A verdad que esa parte de turismo deixo moito tempo nela. Non digo porque vostede dixo na reunión de novembro co sector que iba a ter outra en febreiro e non houve reunión alguma, non? Como tal. Non, aparte das continuas reunións que teño na CEMAT, non fixe con eles ninguna. Hai algún técnico levando o servizo de urbanismo na actualidade? No, ahora mismo non. Pois estamos tendo queixas de moitos veciños que teñen os seus proxectos paralizados. Empresas que queren facer cousas novas, ampliar, están perdendo moitas inversións, estas inversións moitas veces van acompañadas de subvencións que teñen uns prazos, os particulares para o arranxo das súas fachadas, todo este tema está... Non sei Bueno, eu penso... actuar nese sentido que... Mire, eu penso que de momento non podemos dramatizar, que é o tanto que nos gusta. De momento eso non podemos facelo. É como se o técnico hubiera collido unhas vacacións, que tería todo o seu dereito. Levamos un mes. Claro, dramatiza vostede. É como se ele hubiera feito unhas vacacións, de momento leva un mes, e nós estamos traballando activamente para que se regularice ese servicio. Claro, efectivamente, hai que regularizar unha situación que era irregular e ten un trámite administrativo que non podemos obviar, non podemos poñer... Non, pero bueno, de dramatizar eu traslado unha opinión da rúa. Dramatizar eu non dramatizo, pero eso teño que... Bueno, pero está dando usted a entender como se fora un algo, como se levamos un mes sin ter... Hai prazos de subvencións neste mes pasado. Bueno, pero é como se ele tuvera coller as vacacións, as tiña que coller, e eu non iba... Que lle saques as cousas adiante e agilices os trámites. Xa, e para iso estamos, para facer as cousas dentro da legalidade, pero non... Deme un marxe, non se poña tan dramático. Pero volve a dicir, comenta, dille que non se poñan dramáticos a eles. Non, eles están, entenden, están tranquilos. Claro que todo o mundo quere que se lle acelere os proxectos, e para iso a administración así ten que facelo, pero hai unha situación que regularizar, hai uns plazos que cumplir, exactamente, pero non estou para coller a dedo a alguén para que cubra ese servizo. Tenemos que facelo de acordo á norma, en eso estamos. O mellor para planificar as cousas e non tomar decisións en quentes... A cousa estaba planificada. Non parece. Pois sí, estaba planificada, pero eu non... A voluntad das persoas, o técnico decidiu renunciar ao seu posto dentro da súa liberdade de acción, e o fixo por as circunstancias e razóns que eles puxo e que foron entendibles por a miña parte. Con que criterios se colocan e se quitan os badenes? A que se debe o quitapón este? Pois mira, o PON atendes a un criterio de necesidade, porque pasan os coches como locos. A xente se nos queixa. E o quita? Que logo... E se se queixar o día seguinte? Non, esos non serán ridículo ao mesmo tempo. Non son ridículos, Deixeme contestar. a acción do seu goberno. O quita é cando moitos veciños afectados pola... Bueno, pois originan uns movimentos na rúa, uns temblores nas súas casas que lle crean moitísima incomodidade, non nos deixan dormir polas noites porque pasan moitos camións e, bueno, fan ese efecto que non o sabes hasta que non poso o badén. Sí que se sabía. Eres tú repitando. Bueno, pero eles non somos nós. Pepe Marcote non está no goberno, non... Pero é que se te teño que preguntar se foi un badén ou deixo de poñelo, imagínese o que non lle chegaría a preguntar tantas cousas. Eso é unha nimiedade. E de todas maneiras non pasa nada. Púxose porque queríamos que esa velocidade a que veñen os vehículos pois fora frenada de alguna maneira, así consideramos, e logo se quita porque os veciños sufriron unha
exposición que non contábamos con ela e foi valorada e se quitaron, non pasa nada. Non foi ningún erro. Foi querer arreglar unha situación, pero a solución creaba un perjuicio que non contamos. Sabíalo ti, eu non? Eu non, o concelleiro sabía. Entrei cando usted, eu sabía, debería ter recicado. Pois a mí me dixo que temblaban as casas, os badéns que hai, non? E de feito hai algún que non se lle quita ali na zona da Fontana, hai ese badén de sempre, de fai anos e ali está. O canto arreo. Bueno, pero hai casas, está no casco urbano, non está no medio voluntario. A Fontana está ali, o edificio está ali. Non hai problema, non se perdiu nada. Puxémolo e sacámolo. Vostede sabe o que é isto? Eu penso que xa está ben, xa está... Parque de Saudade. O Parque de Saudade. O Parque de Saudade. Ahora non está así. Non está así. Esta foto é tomada antes de miércoles. Se non está así, De miércoles non pode ser. de miércoles sí. Non. De miércoles. O Parque de Saudade. Eu penso que de miércoles non. Ya está listo. O miércoles está. Está listo. Bueno, pues lembro. E este daqui tamén está listo. Onte non estamos. Eso non sabe que. Non o sitio. Sí, digo que antes aquí había unha parrillada nos bancos e no campo de súa arriba. Digo antes porque agora non se ve absolutamente nada. Non, sí, o campo de súa arriba está un pouco aí. Un pouco. Dejan de perder os negros. Sí. Aquí non pode ver ninguén. Isto supuxo unha inversión moi potente do Concello para a xente do vale. Non se contestareu. Mira, nos, temos un problema de personal, sabe, como sempre. Unha das cousas que podría solucionar ese problema de personal, en parte, era a aprobación dos presupostos. Bueno, non se pudo aprobar, a ver se máis adiante podemos. Sí, volade, sí. Non temos personal, temos que contratar a empresas. Faces contratacións. Facemos contratacións e chegamos cos cartos que temos ao máximo que podemos. E logo vamos dando prioridades. Por exemplo, se en Suarriba no parque non se está utilizando nestas fechas, ahora no verán vais utilizar, pero antes non se utiliza, pois non lle damos unha prioridade. Damos prioridade ao parque biosaludable, aos parques que hai en Cabanas, ao parque de Sardinero. Pero vostede cree que está en situación de poder utilizar? Como me di que non o están utilizando e que non se pode utilizar? A onde vas aquí? A xogar escondido? Bueno, pero nos consideramos que nos meses de abril e de maio, o mellor o parque de Suarriba, que o personal que tiñamos disposto para arreglar as cousas, non era tan prioritario como outros parques. E iso veo que nos leva a que algunhas cousas estén máis deixadas que outras, porque, mira, nos no mes de maio, todo o mes de maio, tuvemos unha persona sola traballando no Concello, unha persona. Pero esas son circunstancias que hai que asumir, hai que adoptar decisións para iso estades. Para se hai 25.000 millóns de obreros, é moi fácil, así calquera. Hai que tomar decisións, hai que repartir, hai que actuar. Isto non se pode ter así, nunca lo diga. E isto hasta miércoles tampouco se pode ter así. Isto non hai razón, podes estar aquí debatindo todo o día, que non ten explicación ninguna. Que a día 1 de xuño este isto así, ninguna. Non, a 1 de xuño eso non está así. Suarriba ainda non fomos, o demais non está así. Non está así. Non está así. Non está así Mar de Fora, non está así San Roque, non está así o Parque da Iglesia, non está así San O Parque da Iglesia non é un problema tampouco para os negros, non? O Parque da Iglesia? Non é un problema, está... Acabamos incluso de repararlo. Acabamos de facer unha reparación, ahora, hai 15 días. O Parque de San Roque acabamos de facer unha reparación, xa non digo de desbrozar, que tamén, de facer unha reparación, hai menos de unha semana. Que menos, non? Bueno, claro, estamos facendo, por eso estamos facendo cosas. Non estamos quietos, estamos traballando moito. Perdona, non digo unha verdad, por que non reparamos os bichos con... Porque non é verdad, a 1 de xuño isto estaba así, isto o miércoles estaba así. O miércoles estaba así. E 1 de xuño, antes do miércoles tamén. Luís, eu vou todas as semanas Aquí dentro de ver. a todos os sitios
pásome, bueno, incluso facendo cousas que non debería como concejal, axudando no que podo, e vexo como está todo, Non había nada en mal estado, excepto súa riba, que aí si dá unha razón. Pero non creemos que fora unha prioridade. Esta foto non El existe. parque de la iglesia está grabado con mi teléfono el jueves 23 de mayo, no está arreglado. Jueves 23 de mayo. Hay unas tuercas de este tamaño, hay unas tablas completamente sueltas. O parque de Usadal. Pero ahora mismo está arreglado. Ahora mismo está arreglado, ¿verdad? Vale. O Pero parque. no, yo no fui hoy a mirarlo, pero quiero decirte que las Pero está arreglado. Estame dicindo que non está arreglado ou que está arreglado. Ahora está arreglado. As máquinas de sardinero tamén ¿Qué las están. arreglaron? As máquinas de sardinero, Las as máquinas de sardinero non están para arreglar, están para sacar e tirar. Bueno, pois... E vamos a sacarlas e tirarlas. Non sei que facer. Xa temos contratado eso tamén. Pasa que hasta as empresas teñen máis traballo do que poden facer. As empresas, pois a ver, Sí, sí. subcontratacións, non? Bueno, usted que é un empresario, Privatización de seguro que ten bastante conocimiento de eso. Privatización de servicios. Mira, ten algún tipo de permiso para sentarse na plaza de Don Paco Esmorís a aquel remolque que hai ali? Non sei, aquí tes os vecinos, ponse un remolque ali que leva máis de 3 meses, non sabemos ninguén o que é, non sabemos... A que veciños quitei? A que veciños quitei? A xente que aparcaba na Plaza do Río. Pero a xente que aparcaba, eso é independiente do remolque que hai ali. Pois explíquenos que é, porque eu de A verdade, plaza- eu pasei a ali plaza- na plaza e non entendo o que é. Ten algún tipo de permiso para estacionar ali? Sí, Podemos pasar mañá a recoller. Tengo permiso Ah, é unha colaboración con Sí. un proxecto de, sí. E que Así proxecto? yo comentarei. Pero que proxecto? Que proxecto? O sea, de que? Eu de verdade te digo que non son o que é. Bueno, é un tapiz, hai un tapiz gigante para facer tapices. Entonces, esa persona, Andrea, alemana, quiso empezar en Fisterra a preparar un tapiz, bueno, e irá recorrendo diferentes países de Europa e acabaron facendo un tapiz o que vai recibindo e as... Bueno, a mí me aportaron, quero empezar en Fisterra, é unha artesana de renombre en Alemania, e vai a facer, vamos a facer uns saltos agora na semana que ven. Mira, unha pregunta que esta é de todos os plenos, pero xa da igual a asistencia que te mostre. Vais a dar algún tipo de solución ao do lixo, aos colectores de lixo? Ou tamén non hai personal e todo non hai lixo? Os colectores de lixo xa está... Si, recóllense habitualmente, como debe ser. Sí. Pero a que te refieres con algún tipo Pois de a acumulación de basura en zonas onde hai máis usuarios que depositan o Mira, lixo. hasta ahora Vais a reforzar o servicio, Sí. non? sí, xa está reforzado, porque ahora mesmo xa están recollendo o plástico 2 días a semana, lunes e viernes. Esta semana é a primeira, pasado mañá en sábado, vais a recoller o lixo o habitual todos os días da semana, incluídos os domingos. Vamos a facer aí un pequeno cambio, nos vamos a recollerlo a parte dos días laborables de semana e os sábados nos vamos a pasar a recolleros os domingos e os días laborables e unha empresa vai a recollerlo os sábados. A partir de agora, este fin de semana incluído, vanse a recoller todos os días, a lo menos hasta setembro. Despois, en setembro xa volveremos Tamén a partir Ese de que hai. tamén a partir de agora. Vai a ver usted o próximo sábado e o próximo domingo. Falamos del pasado mañá e o seguinte. Moita casualidade. Sí, as casualidades a veces existen, ainda que usted non crea nelas, pero a mí dime que usted aposta polas casualidades a veces, que lle gusta, a ver se acerta, e nós tamén a veces acertamos. Neste caso acertamos. Moi poucas. Neste caso acertamos. Este fin de semana empezamos a recollida diaria, incluídos os domingos. Xa hai unha semana que se recolle o plástico, 2 días a semana, e o próximo xoves, na próxima semana, empezamos a recollida de papel porta a porta, como se viña facendo hasta ahora por parte do Antonio Rogarín. Pois ponei tamén os papeleiros nas calles, que tamén fan falta. Estamos en el... Bueno, para eso temos que ter primeiro licitado o servicio de limpeza de playas, porque poñer as papeleras para non poder recollelas. De todas as formas, temos papeleras en todos os parques,
En todos os paseos recollemos a diario e onde non as temos de momento nas playas porque non temos a capacidade de recollelas. Mira, que duración terá este ano o campamento de verán? Pois un mes. Un mes? Non iban a ser 2 ou 3 ou era só? Sí. Prometido no vostede, non? Claro. En reunións con organizacións. Con quen? Con Cando organizacións. prometín, nos dixemos que íbamos a facer un mes e medio, íbamos a solicitar un mes e medio na solicitud de subvención, así o fixemos, solicitamos julio e 15 días de agosto, pero este ano non nos concederon nin julio nin agosto, non nos concederon nada. Hubo unha avalancha de campamentos e, bueno, nos quedamos fora como tantos concellos da comarca, quedamos moitísimos fora. Entonces o Concello vai asumir julio. Si logo, porque a Xunta dixo que ante tal avalancha que houbera este ano, que foi o primeiro ano que, bueno, se viron desbordados, que iban a facer unha ampliación de partida, pero, bueno, de momento non sabemos nada disso. Non só nos guiamos de que o Concello vai a pagar un mes de julio. E logo xa se verá, o mellor que os pais queren eles ter agosto, non o sei. Penso que xa viñeiros a APA está traballando para non fiquen, pero o Concello pagará julio, sí. Como sempre. Pagará julio. Como sempre. De todos os campamentos foron formados para dar conciencia ás familias. Eu creo que ninguén neste pobo que traballa no sector do turismo, hostelería, dos ativos, ten todo o mes de agosto disponible para atender a súa familia. Xa, pero é o que di Luís, que como sempre, nós temos que ser extraordinarísimos, como sempre, di Luís. Pois nós xa íbamos a ofrecer 15 días máis de agosto. De todas as maneiras, as familias, unha vez que, bueno, nós xa estamos ca licitación de que levar o campamento, entonces sempre cando acabemos, sempre se pode falar con eles, as familias poderán asumir pois o mes de agosto, por exemplo. Bueno, falando tamén co colexio, con máis de fora, que é onde se quere parar. Sí, pero bueno, nos estamos falando de unha falta de previsión, é dicir, que cando tes unha familia, eu non podo esperar a que julio, de repente, a empresa que se lle concede este campamento, eles decidan que en agosto a familia, por un copago, faga o mes de agosto. Ti, cando tes un traballo, tens que saber o tempo. Pero nos non anunciamos en ningún foro, nin en ningún sitio que iba a ser xullo e agosto. O que vos pensedes nas vosas cabezas non teño Non pensamos nada, hai promesas. Vostede prometiu. Non o prometimos. Nós dixemos que solicitábamos a axuda de xullo e 15 días de agosto. Vostede prometiu, despois cando se deu conta como funcionaba o tema, Non prometí cambiou. nada. E agora... Pude prometer de solicitar a axuda. Eso sí, porque fixemos. Vostede prometiu. De Despois, enterouse que o tema non Non te funcionaba prometí así. antes que santo. É que sempre estamos poñendo exemplo. Non ten nada por que dicir a ninguén. Vostede prometiu na lista, e Non fuera. o prometí. E agora non é capaz, se vai aprender pouquinho a pouco, é lógico. Como me dixemos, nos vamos a solicitar xullo e agosto, a subvención. Resulta que non nos conceden ni xullo ni agosto. Está por ver se esa ampliación do Partido Popular, se a fará, en principio... O que? Non, perdón. Unha ampliación de crédito, loite por ela, si a fixeron, eu non teño noticias de que, pero sí que dixeron cando chamamos, porque era inédito, dixeron que houbera moitísimo exceso de solicitudes e que houberan que cortar en algún punto e quedamos fora. Mira, vais a solicitar algún tipo de obradoiro de emprego ou algo, non hai noticias desto? Non, obradoiro de emprego nós non temos capacidade de solicitar. Hasta ahora fixose conxuntamente, facíase... Non, sempre. Bueno, o ano pasado se fixera correra co obradoiro de Umbría. Era un obradoiro conxunto de Umbría, Fisterra, e Corcubión. Pero correra de Umbría, con todo ese coste de pagar todas esas nóminas durante todo ese tempo, Fisterra non ten esa capacidade.
E de feito, este ano, nin C, que estábamos a ver se C se animaba, non foi posible, non temos obradoiro. Vale, vais a reforzar o servicio de policía local, como se facía... Si, xa chegou o novo policía local que se chama Cristóbal e xa está na Cando se incorpora? Incorporouse o día 1. O día 3 de xuño. Tamén por casualidade. Sí, por casualidade. As casualidades. Sí, está contratado. Pero que é lógico. O 3 de xuño. É casualidade. Vale, despois, o chatarreiro sigue entendo vía libre, non? A ordenanza non sigue sin aplicarse. O domingo que a procesión de corpus, anda por aí... Volveron a facelo. Vostede digo, non escutou. Sí, bueno, pois non, eu xa voltei na miña edade, a verdad que non. Vas atenta a ver se hai alguén... Bon atenta a vostede. Para captar o momento. Bon atenta a vostede. Non, isto vai ter un... Tuve outros... Moi ben. Pero non se aplica a ordenanza, non? Sí, sí que se aplica, pero bueno, no medio da procesión, desde logo, está na procesión e non está a policía local non está na outra cousa. Sin máis. Vale, non. Estarei máis o tanto dos chatarreros, a verdad que sí, son incómodos os seus gritos. Pero ainda que penses que non hai moita xente Sí, que molesta, a mí me son molesta. bastante... A mí tamén me molesta, sí. Cando, sí, hai o animador deportivo xa foi seleccionado, non? Cando se vai a incorporar para esa Pois actividade? mira, en eso deixamos que decidir a Carmen Bayón e dixo que ela prefería que empezara o 1 de xullo. 1 de julio. De xullo. Sí. Vale. Sí. Listo. Vale, gracias. ¿Alguna intervención? ¿Alguna intervención? Sí. Bueno, vamos a empezar con os 4 robos que le surgiron. Para a planificación do turismo que tanto lle interesa ao Partido Popular, recomiendo que se lea o Plan Estratégico de Turismo que temos aquí, que por certo parece ser... O que pasa que non se aplica, non? Bueno, está un pouco obsoleto. non está obsoleto, non. Ademais, algunhas cousas se fixeron, o que pasa que tivemos unha pandemia, non sei se o acordades, paralizáronse bastantes cousas, pero bueno, algunhas se fixeron, e hai que facer o resto, non? Bueno, despois da pandemia tuvo 2 anos. Sí, xa o sei, pero xa tan atrás. Sí, xa leva usted verdad como pasou o tempo? Xa leva sí. Sí, pois xa aplíquese o cuento. Exacto. Vale. Entonces, como ben sabes, xa hai concellos na redonda que están tamén facendo o seu plan estratégico de turismo. Sí. Nós xa o temos, xa hai tempo que o fixemos, fomos un poquillo previsores neso, non? Tamén lle preguntan por as bandeiras azules. A normativa de bandeiras azules é moi curiosa. Recomendo que a lea así aquí non a liu. É como son robos, e preguntas, pois están nos robos, non? Porque ten algo moi curioso que... Eso ocurre ahora, Sí, ahora mismo, sí. É algo moi curioso, porque resulta que vostede para solicitar a bandeira azul non lle fai falta máis que dicir que vou facer isto, sí, pon as X e xa está, xa lle dá a bandeira azul. E colga. E depois ven a inspección de bandeira azul e non cumpre os compromisos, eso xa lle pasaba ao Partido Popular, non é pensar que non pasou, xa lle pasaba ao Partido Popular. Por eso tiña a bandeira azul un ano sí e outro ano. Entonces, nós tamén nos demos de conta deso e dixemos, non, solicitaremos a bandeira azul cando realmente se pode solicitar, senón non nos Pois solicitamos. igual, en esa sintonía estamos nos. En canto a reunións do Consello de Turismo non se fan, de momento, non? Non foi convocado. Digo, porque como preguntan tamén se reúnen con o sector, nós, Os cando estábamos pequenos, xa sabes que son da TEMAR, que son moi activos. cando estábamos gobernando, non é verdad que non fixéramos nada, unhas cousas fixemos, non? Entre elas, crear un Consello de Turismo precisamente para reunirnos o Concello e máis o sector, non? Creouse para iso. Sí. Tamén é verdad que durante a pandemia tuvemos que suspendelo e
despois tivemos problemas para adaptar, pero rogo que se retome eso porque é un bo sitio onde o sector e o Concello podemos traballar nese sentido, non? Moi ben, anoto. Agora vou dar un agradecemento, vou agradecer algo. Vou agradecer que forme parte dos iluminados e iluminadas que queremos na certificación de Fisterra como destino Starlight. Como antes os iluminados éramos nós, según a alternativa, agora como vexo que vostedes apoian tamén as actividades do destino Starlight, alégrome que sean tamén vostedes iluminados. Vale, porque xa sabe vostede que a CEMAN traballa muitísimo co... Xa o sei, eu estuve ali cando se fixo todo eso. Sí, xa o sei. Entón, bueno, estamos neso. Bueno, voulle facer as preguntas de todas as veces, vale? Ai, a ver se trouxe alguna chuleta. Quero que xa evite as preguntas, xa lle digo. Sí, porque... Pois vale, mire, a modificación puntual do pexón está... Non, son das todas as veces. Sí, esa é unha. A modificación puntual do pexón está pendiente do informe de costas, aínda. Iso xa lle dixen no anterior pleno, e xa lle dixen tamén que estuveramos... Comentemos o pleno cada 2 meses. Cada 2 meses, sí, continúa pendiente de... O do PEPRI está igual. O do PEPRI, xa lle trouxen tamén a chuleta. Falta un informe de Portos de Galicia, que está a punto de chegar realmente. Parece ser que non sei se fijaron hoxe, algo así nos dixeron, non? Non se podía chegar, non chegou. Hoxe non chegou, que está a punto. Son para nós. Bueno, aí xa non aprendendo, e xa... Espere que lle acabo de decir, de confesar. É importante que vayamos dando paso destas cousas porque son fundamentales para o povo. Vale, pois entón, falta que chegue ese informe de Portos e logo enviaremos a Xunta e a Costas do Estado outra vez. E se todo é favorable, pois poñerase a aprobación definitiva. Pero non eso estamos. Estas chuletas as ponen a guardalas aquí por se non varía. Estábamos, ou non sei se seguimos estando aínda incluídos no proxecto da Xunta de Galicia que se chama Senda Litoral de Galicia. Sí, estamos, donde, bueno, nos asinamos a inclusión dese proxecto ca condición de que fixeran en rostro unha senda peatonal. Sí. Como está eso? Pois mira, tuvemos que pasarlle os titulares catastrales, non sei, de o mellor 900 ou 1000 parcelas, a verdad. Que non sei? Xa cos titulares? Cos titulares, sí. Por favor, basta me parece mal. Estivemos facendo algo, Non, a eles non lles destes porque non as pediron. Entonces ese traballo inerte, sin sentido. Pero eso non tiña máis que deixar. Ahora xa fixemos o traballo. Ese traballo tiñamos feito. Pois un tirón de orellas. Por eso. Entonces, pois fixemos todo eso, yo pasamos todas as parcelas, entonces agora pois van a empezar a falar a ver como vamos a propoñer as reunións cos propietarios afectados. Vale, moi ben. Bueno, que é unha afectación, en realidad non lle afecta para nada, é moi pequena, pero bueno, pero teñen que ter a propiedade permisos para... Sí, teñen que ter os permisos para... Teñen que ter os permisos. Hai unha forma de facelo, que era a idea que tiñamos nós, de que fagan unha cesión de uso, non de propiedade. Non, que vai a ser a cesión de uso, eles non se plantean cesión de propiedade, porque tampouco lle aporta nada. Eles van a despois a cuidar, a mantela, sempre, non... Sí. No proxecto do Centro de Interpretación do Faro, bueno, nos quedamos aí, onde chegamos. Supoño que nos presentamos un anteproyecto para solicitar unha concesión administrativa para levar a cabo eso. Nos recibimos unha comunicación pedíndonos que rectificáramos unhas cousas, unha delas era cambiar o anteproyecto por un proyecto básico, cousa que xa se fixo, estará aí no Concello, me imagino, e algunha cousiña máis, algún detalle, era un par de cousas máis. Seguiuse traballando nese asunto? Bueno, tiña de solicitar unha subvención que nos pediron, non? Al menos nos pediron máis documentación que aportamos. Non sei se te das conta ou se saben de José Manuel. Nos recibimos o requerimento
e aportamos a unha subvención para o faro. Unha subvención, pero non Sí, lle unha estou... axuda. Non lle Sí, estou falando da axuda. É que nós realmente non sabemos onde vamos a chegar porque a cesión do faro non a temos, que é o que... Eso é o que Exacto. preguntando. Eso estamos á espera de que, bueno, se ablanden un pouco. Tuvemos algo en contacto, eles... Pero piden algo a maiores do que nos pediron a nós? Non sei por que lles costa tanto decidir. Por que lles costa tanto decidir. Estaban pensando se meter tamén aí o sector privado, no faro, se non, nos eso non o aceptamos, e bueno, estamos en ese escareo. Eso nós tampouco lo aceptamos, por eso estamos. Por eso estábamos así aí. Así, claro. O que sí é interesante seguir traballando neso porque si se quer traballar na recuperación do sello de patrimonio europeo é algo indispensable, é condición sine qua non. Nós tamén non sei, creo que foi 93, sí, sería 93 xa, presentamos un proxecto para facer uns cuantos pasos de peóns na Ruta da Anchoa. Solicitamos autorización a carreteras. Nos marchamos e non recibimos ninguna resposta. Teñen algunha resposta sobre Bueno, estamos en conversas e están indo moi ben. Sí, están moi ben, pero bueno, de momento traballamos neso, hai moita predisposición, hai un bo entendemento con a CARSI, bueno, de feito eles, bueno, unha actuación, de feito xa o que fixeron de reducir a velocidade e a línea continua xa foi un avance moi grande. Os pasos de peóns estamos en conversas e moi ben. Na solicitud que se lle fixera no seu día iba a eso incluído tamén, o da reducción de velocidade, non ten sentido pedir unha cousa sin outra. Na nosa legislatura o que é a carretera da zona da Praia da Ribeira quedou desafectada por Portos de Galicia, que antes era tamén zona portuaria. Nese momento, que se fixo desde o Concello, fui solicitar ao Estado que ora é de Costa, que non la pasara a nós. Desto xa fai, ahora mismo non teño especialista para saber a fecha, ni datos para mirada, pero quero saber se recibiron algún tipo de comunicación sobre este asunto, non? Non recibí nada. Vale. Outra cousa, nós fixemos un convenio coa Autoridade Portuaria para a carretera do Faro, para facer a xestión da carretera do Faro. A diferencia do convenio que fixeron ustedes co Portos de Galicia, nós no convenio iba incluído o compromiso de facer as gestións para que a carretera ao final acabase sendo nosa, non? E ese procedimento empezouse, pero bueno, tamén xa fai ao mellor 4 anos ou algo máis. De feito, o convenio era por 4 anos e era prorrogable mentre non se resolvera o que era o cambio de propiedade da carretera. Non teñen ninguna noticia sobre o asunto. Non temos noticia. Tamén solicitamos no seu día a concesión administrativa da zona do Parque de Sardeñelo, que, como saben, é dominio público de Costas. Entonces, bueno, cando se fixo o parque ali, cando se fixo o parque novo, bueno, pois vimos a necesidade de que mellor que ese terreno fora unha concesión administrativa do Concello a efectos de facer gestións, é dicir, facer o propio parque sin ter que pedir autorizacións e actuar calquer tipo de actuación que tuviéramos que facer nesa zona, pois tamén non tener que andar sempre pendiente de Costas, non? Sabemos algo? Non recibimos nada ao respecto. Vale. Bueno, pois simplemente informarles tamén e rogarles que sigan, que están aí esas cousas, que estamos preguntando por elas e que sería interesante, bueno, pues recabar información ás administracións correspondientes sobre esos expedientes, a ver como están, que son cousas interesantes para o Concello. Para seguir a pista. Nada. Moi ben, gracias. Teresa. A ver, non vou a repetir algunhas das preguntas porque coinciden e como xa dou as súas explicacións. Pero bueno, teño máis que non coincidiron con vos.
Vamos a ver, o da Rúa Peonil que estivo pechada polas obras do mercado cultural, cando se abra vai a seguir sendo Peonil? Vai a seguir co mismo tratamento. Nos tapamos porque a calle que baixa, xa sabes, está... Vai a ser Peonil. Vai a ser Peonil do mismo xeito que estaba cando do goberno. Peonil... Digo porque se non é así, é que como pintaron ali tamén unhas... Sí, pero como non é Peonil todo o ano, para aparcamento... o sea, realmente esa calle non é Peonil todo o ano, non a tiñedes Peonil todo o ano. Entonces, nos momentos que non é Peonil, ali van a aparcar coches. Vale, si xa me di que vai ser Peonil... Sí, o sea, eso non se lle creou unha falsa expectativa en ese sentido, non, foi regular aí a hora de aparcar. Unha das preguntas coincide ca do PP, o da caseta esa que está aí de madeira, que a verdade é que non ten moito feito. Pois é esta artesana. Hai que preguntar se ten licencia, porque ao fin e ao cabo é unha persona con ou sin ánimo de lucro, non sei. Non, sin ánimo de lucro, é unha artesana así, además vamos a facer a exposición que ela ten pensado facer, é un acto para os nenos. Pero o tapices maravilloso vai quedar no sistema? Non, ese tapiz vai a ir recorrendo e collendo as esencias, bueno, son esencias así do mundo que non alcanzamos. Non ten licencia, non está pagando nada. Licencia de... Non, ele está ali na plaza para... está empezando ese tapiz. Está uns días, agora na semana que ven, bueno, ela se publicitou para o 14, creo que o fin de semana do 14. Viernes, sábado e domingo facer a exposición, e, bueno, enseñarlle os nenos, e facer un... Hai unha ordenanza para as terrazas e tal. Non é terraza, ela non é... Xa sei que non é unha terraza, pero quero dicir que, bueno, a mí parece que moi así... Bueno, si é unha cousa un pouco heavy, sí, pode ser. Non é do gusto do BNG. Non. Non, porque a mí parece que, bueno, que teria que ter unhas, non sei, unhas condicións mínimas ou tal, porque os veciños tamén hai algúns que se están queixando. De que a mí non me chegou nunha queixa. Non recibimos queixa. Non, pero tal. Entón, bueno, a verdade é que me pareció así moi raro. Saberían se me poden dicir cantas licencias se pediron desde que non temos o servicio de urbanismo? Más ou menos. Carai, Teresa, menores. Non. Bueno, si poden... Non podo dicir. Pero podría dicircho, se o hubieras preguntado, por a mañá que Amable leva o control. Pero moitos xa saberán que non hai... que o mellor están facendo obras sin licencia. Non sabía decirche unha cifra, pero non. Pero non tiñas máis que chamar por a mañá. Amable, xodín. Sigue en funcionamento a campaña de recollida de cartón que había anteriormente? Desde o próximo xoves. Mas agora, desde que estuveste ese ano, non... Sin personal, Paráramos. posible facer. Paráramos cando parábamos en septiembre. Cando deixamos de ter a xente do pé. E, bueno, xa, por último, pero despois teño uns roubos, pero esta é unha pregunta. Vais a realizar o Festival Luz? Non, sinto moito dicir. Bueno, xa tiñamos coñecemento. Sí, xa tiñamos. Tiñamos coñecemento de que non, pero que non se vai a realizar, pero bueno, por a nosa parte. Parecenos que é unha pena porque tratábase dun festival consolidado e polo que puntuaba nas posibles subvencións, con cartos perdidos. De feito, nos últimos... Por favor. Nos últimos anos foi recoñecido pola Xunta por medio do Xacobeo, a parte da subvención da Diputación, pois tamén nos últimos anos polo Xacobeo, por eso nos últimos anos tamén o PP xa non o criticaba tanto. E, bueno, quero dicir que casi todos os concellos da Costa da Morte teñen recoñecido eventos de referencia e Fisterra queda sen o seu festival Experience, porque, bueno, podían sacar do blues, porque non era só o blues o que tivemos, había actuacións de todo tipo, de música de talla de Guadi Galego, de vacas, bueno, e etc. outros que están aquí.
Estes obradoiros de música, baile, un sinfín de actividades para incluso que participaban na Escola de Música de CE e outros colexios e todo eso. Bueno, aparte de que en xullo, ainda que é un mes baixo a nivel de turismo, con este festival pues, gañaba moito o sector turístico, non? Pois eso, restauración, hotéis, tendas, cruceros marítimos, vivendas turísticas, ademais de todo o persoal que conleva o traballo durante eses días na montaxe das infraestructuras, como equipos de luz, son, artistas, produtores, etc. E bueno, quero dicir que é a vosa decisión, pero que conste que nós que non estamos de acordo. Moi ben, podo contestar? Sí. Pois, bueno, nos o que a xente do povo nos trasladou que era un festival en Fisterra, pero que non era para os fisterráns. Era costoso económicamente. Entonces, aparte de que había subvención, pero a subvención non cubría todo. Era importante a partida que se dedicaba a eso. E realmente os de Fisterra que iban era costoso, porque a entrada a ese festival é cara. Entonces, bueno, baraxando todas, bueno, eu ano pasado comprei as entradas a min pareceume caro, a verdad tamén, para min, para a minha economía. De acordo que naquele momento ainda non cobraba nada, pero pareceume caro. Este ano, mellor, xa podía ir sen queixarme, sí. A verdad. Entonces, recollendo todo isto, e sobre todo que, bueno, que a xente de Fisterra non participaba nel. Eu non vía. Eso é o que pensades vos. Sí, bueno, eu que nos trasladaba. De todas maneiras... Por os fisterráns era porque estou dicindo que moita xente de Fisterra gañaba tamén nesa... Porque a final era a finales de maio, en xuño, dependendo de como salía nese fin de semana. E xero porque nós temos un hotel tamén, sabemos e miramos no de outros anos, agora, e non solamente noso, porque de feito preguntamos, bueno, tamén quero saber e tal, quero dicir que moita xente gañaba. De todas maneiras, estamos en contacto. A parte de xa consolidado, era un referente. Non se descarta, xa se valorará posteriores. O nome de blues, pois, eso. Cando a música en xeral, incluso a tradicional, se lei do blues. Pero bueno, non, xa está. Bueno, podes dicir o que queiras, eu, efectivamente, respeto todo o que tu dis, pero non podemos obviar que era un festival un pouco polémico. Un pouco polémico, porque Fisterra nunca estuvo entregada a ese festival, non. Entonces, bueno, queremos explorar outras vías. Estamos en contacto con Nordesía de todos os xeitos para ver se nos pode aportar, bueno, outro tipo de formato. Que non se chame blues, porque despois do resto... Non, eu refírome a que sea máis accesible á economía dos fisterráns e fisterranas. A min eso era o que máis me parecía de... Por favor, a maioría das subvencións eran de outras administracións, últimamente, como moito... Pero o Concello, mellor, lle costaba 27.000 euros, eso. E despois resulta que a xente de Fisterra tiña que pagar 15 euros de entrada, mellor. Pero non concerto, pero despois o resto das actividades eran gratuitas. Había unhas entradas, bueno, había actividades gratuitas e outras, tiñas que comprar esas entradas que non son baratas, que non eran baratas. Ese era no concerto, o principal, digamos, pero despois o resto de actividades había para todo tipo de personas, e digo, incluso infantil e etc. Pero bueno, aí queda. E bueno, teño uns robos, a famosa valla, aquela do espacio infantil de Vilar, que se puxo despois de, non sei, 4 ou 5 meses e tal. Sí, apareció a valla. Sí, no, pero xa sei. Pero que pasa que agora a valla está sin os barrotes. E ten as puntas que sujetaban esas bueno, os listóns que ten e tal, están ao aire. Entón, ou repoñer ou sacar as puntas polo menos, porque é un peligro para
para as crianzas. Estuveno vendo, temos outra valla dese tipo que non fixo falta. Os barrotes desapareceron, os que faltan. Temos no almacén. Vamos a repoñer os que faltan e vamos a poñer un tornillo a cada barrote de arriba e baixo, porque as puntas que traen eses barrotes non son gran cousa, non aguantan moito. Fran, eu diría que con urxencia se saquen as puntas, porque además fin de semana, mañá e viernes, e sacalas polo menos porque é un peligro para sobre todo para os pequenos, claro. Non pasar o fin de semana. Despois o da limpeza dos camiños dos faros está se facendo, vale? Só que me entendeu, foi un compromiso. Bueno, contesto xo tamén. Temos un operario a prol hai unha semana, empezou a traballar hai unha semana, lunes empezan a traballar os operarios do PEL, entonces a partir da semana que ven vamos a fazer, non sei como definir, un plan de choque e vamos a poñer 4 operarios a desbrozar, porque temos un poquinho atrasado algúns sitios, entre eles o camiño dos faros. Bueno, estaremos traballando a tope 15 días, poñelo todo o día, e despois xa seguiremos con un par de operarios desbrozando, empezar o tractor a desbrozar tamén, que hasta ahora Supoño que estaría desvelado, non está? non fun pro camiño dos faros, non me recordo, pero me imagino como pode estar, porque eso como está demais. E, bueno, o desbroce tamén nas aldeas, se foran. Bueno, que estuvemos nas aldeas. Xa sabemos que nesta época é cortar, medrar, volver a cortar, Tuvemos unha empresa que a mesma está regular tirando a ben, porque tuvemos unha empresa. na zona de Vilar, Denle, Castro e tal. Castro de Duño, Vilar de Duño, Castrexe, Castromiñán, Sardiñeiro de Arriba, Sí. Mar de Fora. Pero é que, a ver, Estuvo 20 días unha empresa a min- desbrozando, 20 días. A min chocoume moito, non sei se é unha empresa que eran dúas E persoas. pasaron pola tua porta, por certo. Dúas persoas no que é onde está a agraria, o que é o muro Sí. onde estaban os almacéns, onde estaban, bueno, que chamaban protección civil, bueno, sabes onde é. Sí. Dúas persoas o sábado e despois o lunes cortando a parte de arriba das ervas que está arremada ao muro. Bueno, non fomos nós. Será o propietario da finca esa. Xa o vi, será ese propietario. Non é do Concello. Non. Que eu sepa non. A non ser que... Pero é Temos un operario que traballa os sábados ou domingos. A non ser que haxa algún operario que... Será esa. Non sei. Desconozco. Creo que non fomos nós. Chocou de alguma maneira porque digo, se está a desbrozar os balados Eu vin eso da e creo que que limpando empezaron... eso non ten xeito. Creo que porque empezaron a cinta ninguén- privada. Non lle molesta a ninguén. Non somos nós. E bueno, da limpeza das praias xa contestaron ainda que non teñamos Daniel Azul, eu penso que, Sí, bueno, estamos visitando a ver, a empresa que se encargue. bueno, penso Sí, como sí, teñamos veamos. preguntas que coinciden xa non sei. Claro que queríamos facer unha proposta común. Dado que nin o PP, nin a Alternativa, nin o Bloque, nin o PSOE somos capaces de desbrozar a velocidade que a xente quere, vale, porque cada un ten unha, quitar eso do punto de vista sempre. Non faremos de desbrozar. Non faremos de desbroces. Hai que desbrozar, que temos moitos camiños, é necesario, hai que facelo, telos e procurar facelo. Sí, unha cuadrilla que ojalá podamos ter. Alguna intervención máis? Damos, pois, por rematar a sesión plenaria de hoxe, agradecer a Nelly, que está aquí sempre co vídeo. E moitas gracias a todos por asistencia.